Que tal, señoras e señores? Prendemos as luces da Televisión de Galicia. Das súas cociñas son as 6 menos 10, máis ou menos da tarde. Cociña en directo na TVG. As receitas é cousa vosa, sempre decimos. Pero os cociñeiros, os poñemos nós a sonche vos. Xulio e Begoña, un aplauso para eles. Pasa? Que pasa? Que tal? Oe, como ves? Eu que veño de facer deporte así pola mañá, andechesme, retorcechesme así como un... Que che voa pas contraturas da espalda. Sí, é que estou un pouco contraturado. Ti como quitas as contraturas? Cunha escoba. Así. Vale. Que tal, como estades? Ben, moi ben. Estás ben? Sí. Xulio, estás ben? Millor. Millor, ainda? Home, ganei. Onte non contabas, No. Verdad? No, tiña aí unha liada. Bueno, pois mira, imos ver que é o que imos cociñar hoxe, imos ver que é o que nos trae Flavia de Bandeira. Ola, son Flavia de Bandeira e vou vos ensinar a miña receta de fabas con ameixas. O día antes poño a remollo as fabas. O mesmo día da preparación, esas fabas, cambio a auga e engado unha ceboliña. Eso poñémolo a lume lento e deixámolo cocer durante 2 horas. Mentres, nunha sartén, poño a pochar unha cebola e 2 dentes de allo. Unha vez que eso está pochado, ben pochado, engadimos unha cucharadinha de azafrán e unha cucharadinha de fariña. Mesturamos todo e, cando está listo, poñemos as ameixas para que abra. Unha vez abertas as ameixas, o que facemos é mesturar e engadir as fabas ás ameixas e deixamos que todo xunto ligue lentamente durante 4 ou 5 minutinhos. E xa teríamos as nosas fabas con ameixas. Espero que vos gusten. Ai, Flavia, o que traes hoxe aquí, Fabas! Non hai nada máis galego que unhas fabas. E, ademais, vexo que tedes por aquí tamén ameixas. O das ameixas é flipante como se están movendo, Fixadevos como se están movendo. Claro, na casa ao mellor non poden ver, Sí, coño. pero é increíble, como se moven as ameixas. Se chillan. Sí, escoítala, sabes? Están aí. Sí, a ver, que se ven. A ver se se moven. Para, pero non movas ti, que quería ver como se salían elas. Entendes? E agora non se ven. Bueno, É que o tema. Non pasa Mira, nada. O tema, as fabas. Despois, se se ven, xa o veremos. As fabas. Contádenos, a ver, que tipo de fabas temos hoxe aquí? A ver, que son estas fabas? Mira, pois esta é unha verdina. É unha faba bastante curiosa porque ten que se secar á oscuridade. E creo que é, ademais, unha faba cara, non? É cara. Non é unha faba barata. Rica. É super con rica, marisco. Con peixe, sí. Tamén. Sí, Sí, queda moi ben. Con verdura solo está moi boa tamén. E despois, que máis temos? Lourenzá, ves? Claro, Este é Este é Eso, máster. Eso é crema, É cremita. É crema, é IXP, creo, Sí, non? sí, Indicación xeográfica protegida. Sí. Esta é Vale. unha faba negra, Vale. pa freixoada, faz moito. Freixoada portuguesa, é Sí. brasileira. Feijoada. Feixoada, pa. E que máis? A faviña do caldiño, Vale, ves? E estas son as fabas pintas, estas na miña casa ou veo sempre. claro, de Sempre. toda Se non a vida. había esta, botábase ya está. Vale, con cales ides cociñar vos? Eu Lourenzá. Ti Lourenzá, e ti? Eu con as de bote que tiña aí. Unha? Traeche 27 tipos de fabas e vas facer unhas de bote? Eu veño poñer en valor as conservas de legumbres. Porque están boas tamén, você pode. Porque é máis cómodo. Vale, moi ben. Entón, ti valas facer con ameixas da má Sí. idea, e ti con que? Eu con un poliño que vou facer escabechado. Sí, para o polo, para codorniz, para calquera ave de pluma. Eu vou facer un polo. Moi ben, vale, por veña, a traballar. Vamos alá. E mira, ves, agora as ameixas sí que se ven, ves, se non as tocaras, mira as ameixas agora como están Mira, ves. saindo para fora. Non toques. Mira aquí, mira por aquí os da casa, fixadevos como están saindo as ameixas para fora. Tan vivas aínda. Ainda te va de comer. Bueno, por Vouche un lado, contar como se fabas por cocen as ameixas. fabas. Veña. Vale, que é moi importante. Partimos sempre de auga fría. Vale, temos a faba en remollo. Vamos a ver. Atentos, auga fría. Sí, De primeiro, vale. para que non lle salga a pela á faba é importante. Por si non esfola, claro. Sí, a única legumbre que se fai con auga morna ou xa un poquinho quente é o garbanzo. Vale, o resto, auga fría sempre. Pero ti vexo que as tiñas na auga. Teño en remollo desde anta a noite. Vale. Teñen que botar 12, 24 Está ben, horas. 12 horas está ben. Vale, Está ben. 12 horas está ben. Pero Perfecto. as miñas non necesitan remollo, ves? Porque as túas veñen nunha lata de conserva, non? Nun bote. Nun bote de conserva. Vale, pois Pero as saberás de que bote, boas están. as de bote de conserva tamén as podemos utilizar porque o que dicías ti, hai que poñer tamén un valor ao produto a conserva. Eso é. Non? Eso é. Pois mira. Son saludables e son buenísimas, verdad? Buenísimas. Pero ti ahora non me interésame Begoña. Vale, pues Mira, xa estou botando a cocer, e eu voulle botar ahora unhas verduriñas. Vale. Vale. Por que? Para que vayan collendo... Para que colla cenoura, cebola e un tomatiño así. Para que Vale. vayan collendo tamén o sabor.
Pero podes variar o tema das cenouras, cebolas, sempre lle botas o mesmo. Un poquinho de apio, un poquinho de puerro, o que vayamos tendo tamén. Vale. Non pasa nada. Algo que lle dé xa un poquinho de sabor á fava. Aunque esta fava ten bastante sabor. Sabes que as favas con ameixa é un dos pratos de fava que máis me gustan, porque a fava sí que é verdad que o che gusta, hai ese Pois rollo vai aí ca flipar, fava. Boa, pois encántame, ademais está cremosiña. Sí, sí. Oh, que fava, que gusto dá comela, de verdade, increíble. A ver, entón, poñemos isto... Agora vamos a botar un pouco de sal. Vale, en auga fría, Aí. favas de Lourenzá, cenoura, cebola, tomate, un pouquiño de sal E un aceite. chorriño de aceite. Vale. E estate atento porque as vou asustar. Asustar. Hai que asustarlas 3 veces. Como Empeza a ferver. Vételle, no, un pouco de Como? caldo frío. Vamos a meter un pouco de caldo frío. Xa. Para que? Para que se corte a cocción. Vale? E vamos facer eso 3 veces. Pero espera, isto é un truquiño teu ou é algo... No, está de escuela. Hai Vale. que facelo, sí. Hai que asustar. Hai que asustalas. Vale, Hai que cortar pois, cocción e volver a levantar. 3 Anotade, veces. xente que estades na casa, anotade na vosa libreta de receitas, hai que asustar as favas 3 veces. Cando vai a cocer, asustadias. Así. Así. Por Begoña. Asustalas. No, ainda non, que ainda non ferveu. Vale, perdón. Non nos asustes. Despois asustámosles, os dous xuntos. Despois, veña. Vale, por mentras tanto vamos ver que fai Xulio. Moi ben. Veña, vamos a xunta Xulio. Xulio, casi desfajo a uña, eh? Sí. Oh, di un golpe. Bueno, eu Veña. vou asustar o polo. Ti vas a asustar o polo. No, mira, eu teño aceite de oliva xa aí quecendo, Vale. e o que vou facer é marcalo un pouquiño no aceite quente. Voume botar para atrás porque sei como marcas ti. Sí, pero simplemente que se dore un pouquiño Ya. para despois ter un color un poquinho máis agradable, vale? Vale. E teño unha cabeza de allo partida pola mitad inteira. Vale. Unha cebola que está solo lavada. Ves, xa sabía o que me iba a saltar. Ves, é que non sei por que me arrimo en ti. Sempre me pasa igual. Veña, unha cabeza de allo, unha cebola. Bueno, unha cabeza de allo partida pola mitad. Vale. Unha cebola ca súa piel tamén solo lavada. E outra aquí en juliana. Entón utilizas Unha dúas. fiña de loureiro, sí, porque esta que acabamos de presentar despois, esta simplemente para darlle sabor a ese... Vale. Entón, mira, o polo xa o temos... O polo ese non me gusta nada. É un poliño pequeno, é un picantón. Non me gusta nada porque salta moito. Bueno, tamén saltas ti. Xa. Mira, botamos o allo. Ui. Botamos Ui, as cociñas a hoxe cebola. aquí, moitos... Ui. E temos aquí unha foña de loureiro para botarlo tamén, vale? Vale. Mira, isto simplemente que empeza a dourar e baixamos un pouquiño o lume. Vale. Por qué? Porque ahora llevamos a botar esta cebola. Para que non se queime rápido, Para que non se nos queime, que se nos vaya facendo aí. Oh, que maravilla. Vale, isto é, claro, isto é todo sabor, entendes? E agora aquí vamos a botar unhas boliñas de pimenta negra, vale? Para aromatizar tanto o Unha aceite... presadiña, non? Así, vale. Vende lle botas. Sí, no, Véndelle vendela botas, porque sí, isto despois sí, sí. apártase, vale? Pois sí. Vale. Vale, que vamos a facer con isto? Aromatizar todo ese aceite. Despois vamos a retirar do lume e vamos a terminar de condimentalo. Para que nos sirve este aceite despois? Para conservar o que vayamos a facer aí, pues 15 días, 20 días na nevera, coberto con ese aceitiño, non lle pasa nada. Isto é un escabeche. Claro. Se che dixen que iba a facer un escabeche. Non me dixeras que ibas a facer un escabeche. Non. Que dixen? Está grabado, non o dixeches. Pois que o poñan, que sí Pois que que... pon... No. Estabas atento a Begoña. Pode ser, tamén. No, pero sí, é un Bueno, escabeche. vale, entón vai facer un escabeche. Aquí que non nos minta, Xa vas facer un Vou facer un escabeche. escabeche vermello. Vale? Vermello. Sí. Vale. Mira. Que facilillo, escabeche. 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 A ver E que vai lle- a facer Julio. Vai no facer Julio o escabeche. E a ver que opina Flavia, de Bandeira. Flavia, ven aquí. Hola, ¿qué tal? Hola, Flavia, que tal? Como estás? Muy bien. Benvido ao programa. Muchas gracias. Así que tienes moito de fava. A mí me encanta mucho. Sí. Plantades ali en Bandeira. No, non plantamos, pero bueno. A mí me gusta experimentar e cociñar con ela. Pois mira, vamos lle botar un vistazo ao que está facendo o Xulio, porque vai facer un escabeche. E vai Pois sí, utilizar un mira. polo picantón, non vai Picantón, facer? sí, é un polo Un polo pequeniño, picantón. porque, total, para un par de racións... Vas a variar, cheganos ben. bueno. O sea, que pasou de ti. Mira, aquí teño... Bueno. No, pero no, eu estou facendo fabas, Vale. vale? Aquí teño cebola con piel e sin piel, unha cabeciña de allo, como ves xa, que mira como dorou, ves? Non sei como lle podes meter os dedos aí. No, porque saco primeiro e despois meto o dedo, cañotas. Xa, pero- E agora vamos a botar aí un pouco de vinagre blanco, sin miedo, dependendo da acidez que nos guste máis ou menos, e un pouquiño de viño blanco tamén.
Canto máis calidad sean os ingredientes que utilizamos, máis rico nos vai quedar o escabeche. Hai cantidades, ou se para facer un escabeche tens que ser moi Mira, no, tiquismiquis. depende da acidez que che guste. Vale. Pode ser máis suave ou máis lixeiro. O grado de acidez vai non marcar a cantidad de vinagre. Ok. Como é un escabeche roxo, a única diferencia co blanco é que este leva pimentón dulce, vale? 12, que é o que lle dá a cor, non? Eso é. Vale. Entón, Xeneroso co pimentón, como podes comprobar. claro, xa que non son xenerosos cos platos, Xa. polo menos... Vale, e agora que facemos? Subimos un poquinho o lume, porque agora o pimentón non se nos queima, porque xa temos aí unha base líquida, que é o viño e o vinagre, unha folliña de loureiro, e metemos o noso picantón. Xa, aí Claro, vai. que se vaya facendo aí. E ti, Flavia, eres moito de escabeche, ou non? Sí, nós na casa tamén facemos cos mexilóns e... Un punto Con positivo. verduriñas. Sí. Xa, nas vai che gustar, porque queda suaviño. Non te podes pintar. Eu queda creo moi que como rico. ele é de Silleda, ti de Bandeira, xa sabes, un pouco Bueno, de hai unha- localismo, 7 kilómetros de distancia, non hai nada. Pero hai unha Eu vou ser rivalidade moi aí, xusta, Non hai nada. Seguro Hai- que ata vos coñecedes así hai unha rivalidade. Sí, pero na trouxen eu, Certo. Na trouxen eu. Onde está a cámara? Aí. Galicia, na trouxen eu, Entonces, viñeches polos teus propios medios. Sí. Increíble, porque normalmente a xente da zona ven con el. Non me Sí, dei pero non conta, damos non me dei conta hasta que eu. chegamos aquí. Ah, vale. Atopámonos na porta. Ben, xa te sabes, pois mira. Bueno, pois deixamos aquí a Xulio traballando, preparando ese escabeche, ese polo picantón, e imos ver que fai. Begoña, vente comigo, Flavia. A ver. Mira. Begoñísima. Teño xa o sofrito feito. Vale. Vale, un poquinho de allo, aceite, cenoura, pimento Cebola. roxo, cebola, e sí. E deixar facer. E deixar cociñar. Riquísimo. Vaiche encantar. Somos moito de Temo sofrito neste apunta. programa. Sí, Va, en Galicia en xeral somos moito de E sofrito. mira, ahora, ves que están xa fervendo. E agora vamos de cortar a cocción, Espera. pero xa co caldo. Teño que asustalas, non? Asústelas. Espera. Atención, Galicia, porque imos asustar as fabas. Pouco máis. Ala, Máis ou non? No, ahora espera. Vale. Chegou. Hai máis que Un asustar pouco. 3 veces, porque lles hai que cortar a cocción, que era o que dicías ti antes, Sí. non? Espera, asusto. Ahora. E vai. Espera, agora ten que levantar. Si teño que volver a asustar, eu asusto, Son unha máquina asustadora de fabas, De verdade, Con este conseguimos que a fava pues, nos quede máis tierna, que normalmente a mellor pode encallar ou algo así, e o que facemos é que non encalle. É moi ben bichas que é moi sinxelo de cocelas. Vale. Vale, moi fáciles, e esta fava é super agradecida, porque é moi rica. Queres asustarla ti a Aí próxima vamos. vez? Non, deixo a ti. No, de verdade. Os dous sabes. Veña, va. Os dous sabes. Vamos. Veña, espera. Unha, Dúas e tres. Asustades as fabas. Están asustadísimas, Dios, que malo pasaron as fabas. Se quedou ben. Cuidado. Vale, entón agora sí que as podes deixar ferver. Agora deixámoslas xa 90 minutos. 90 Así. minutos están listas, sí. Moi ben. Vale. Vale, perfecto. Vale, pois vouche pedir que te sentes na nosa zona de sufridores, que é aquela cadeira que temos ali maravillosa. Un aplauso para ela que ven de bandeira, por favor. Maravilla. Fixadevos o gusto que dá a xente que está vendo este programa, que ainda non avisei de que podían chamar e que repartimos cartiños, e xa temos unha chamada. Paula de Vigo, que tal? Boa tarde. Boa tarde. A ver, como estás? Eu moi ben. Bueno, Asustando alégrame. favas na miña casa. Ti eres de fabas? Eu son de favas cando fai frío, a verdad. Eu sei que os 20 grados que hai aquí en Vigo estáse... Bueno, xa... non te poñas ese tiquismiquis, porque estes días hubo moita néboa por ali por Vigo, E facía frío. Por eso digo, xa fai momento de favas. Bueno, vale, así sí. Ti que che gustan máis, as fabas con polo ou as fabas con ameixa ou como as fas ti? Eu son máis de favas con polo, pero bueno, se hai que comer, comese calquera, Home, con ameixa, sendo de Vigo, pensei que me iba a dicir con ameixa, Cuidado. Non sei. A min dá má idea así por como estás dicindo que sabes do que falas. Non sei se te apetecería vir ao programa un día traer unha receita túa. Home, se me invitades eu vou, claro, de Como que cabeza. se te invitamos? Estás máis que invitada. Podes vir cando queiras, vamos por ti aí a Vigo. Un aplauso para Paola que vai vir ao programa. Por favor. Estás máis que Estou invitada. pensando na receta. Pero podes traer a que queiras, Ah, bueno, pois eu creo que vou ir con algo de dulce. Vale, perfecto. A min pareceme perfecto. Pois, Paola, estás invitada, tráenos unha receita de postre, de sobremesa. Vente cando queiras, vale? Gracias. Veña, un bico. Chao, un bico para Vigo. Veña, que ben, que maravilla. Ves, Julio? Un A ver. 12, os meus favoritos. Sí, o que se che dá ben, no, co que gana sempre, cos postres. A ver,
Cóntame, que vas facer máis? Nada, pois mira, ahora isto xa estivo cocendo un ratiño por este lado. Vale. O poliño co escabeche, damos a volta, mira como foi Buah, chupando o escabeche xa ten como ¿verdad? outra textura, sabes? Ves, vas pesando un pouquiño. E agora o que vou facer é un salteado, porque claro, as fabas en conserva está moi ben, pero hai que poñerlle algo. Claro. Entón vou facer un refritiño con verduras, o sea, un salteado, vou a saltear uns poucos champiñóns e uns tomatiños. Nada máis. Nada máis. Vas ir cortando, entón. E nada menos. Pois veña, Sí, corta, vai cortando e a ver que fai Begoña. Xa teño aí carfabas, xa estou aí... Mira, Agora xa romperon un pouquiño a ferver. xa están a ferver. Xa están aí. Ahora xa levan un ratiño. E vou usar estas verduras que ves aquí, vou nos deixar que terminen de cocer e vou nos meter na salsa. Pero ten que ainda terminarme de cocer. O sea, vale, entón... E agora o mínimo. Entón, Sí. cando se cozan aí, mételas para aquí. Sí. Ese é o plan, non? Ese é o plan. Pois mira, mentre se cocen, porque han de estar cocendo un cachiño, ainda non se sabe ben, sabes que vamos facer? Non. Ir a vídeo. Ira... Pois sí, imos ver que é o que opina Galicia das fabas. Galicia, que opinas das fabas? Faves no, faves del norte no, es que somos del sur. Las que son grandes, no. Habas son las legumbres. Claro. En valenciano se llaman mongetes. ¿Cómo se hace? La cocinera es la... Soy más de comerlo. Faguas con almeixas. Cozo as fabas, fago a meixiña marinera e pois xunto todo. Yo no les pongo nada más y están buenísimas. O enfabada, normales. Con el copango. Pongo que lo pango. Que me acabo de tomar una cerveza. Con samollo, o día antes a fava. Hago como un picado de tomate, cebolla Chorizo, morcilla y... Con de xamón, a uña dun porco, todo. y luego le pongo el caldo, que se cosan y ya cuando ha pasado un tiempo le puedo echar un poquito más de agua fría para que así como que despierten Despois se lle fai unha llave, se lle bota por encima. y ya, listo. No es la comida preferida de la familia, pero pues sí, la mía sí. Non é a típica fabada, pero tirando máis ben ao inverno. Y yo puedo en toda la época del año. Sí, pues se pueden comer con ensalada y tal. Que ricas, por favor. Non me digades que non están boas as fabas. Sempre prestan, A xente estaba dicindo en inverno, pero é que a min, agora mesmo, préstanme. Teño ganas de probalas, Xulio, así que como tes as túas? No bote. Vale, mira. É que ten cada escachada que eu, de verdad. Mira, a mí gusta moito... Bueno, Espera. vale, perdón. Espera. Eu toda a vida. Non toques. No. Eu toda a vida dándolle golpes así. No, Para intentar abrirlo, vai o tipo no, que lava yo coitelo. con que lle rompa el vacío, así, plap. Mira, Santa María. este é gratis, Santa María. Este é gratis, Santa María, o que me acabas de descubrir. Vale, mira que teño unha fabas. contractura de abrilo. Mira que pero non era de facer deporte. Tamén. Mira que fabas, boas, Buah, son Buenazas. enormes, Son enormes. Claro, Fabas en este- conserva. Eso, fabas que en tamén conserva. molan. Entón, ¿O no? que facemos? Hai que escurrimos este auguiña que traen, Ah, ves? ves? De estar na conserva xa algunha vai soltando así, sabes, como... No, Están como... estas son o natural. Por eso están... Sí, a súa propia gelatina, Claro. pero mira, vamos a poñer aquí, Vale. porque o jugo, parte do jugo vale nos que nos Xa, sobra. estos son Pero mira feixóns máxicos. Mira que favos, Sí, ou non? marvos. Eh. Vale, e aquí entón tenemos unha tixola, como podes Vale. ver, Un pouco de aceite. Veixo que a tixola tela a tope. un pouco de aceite, A sí, tope porque de queremos lume. que este ben quente, porque vamos, non quero pochar, quero brasear, vale? Que colla... Queres saltealas, que foi o que dixeches Eso é, antes. que vayan collendo color doradiño, Vale. pero E que os non me solten champiñóns son demasiada chegos, auga. tamén, son Champiñóns grandes, ben cortados, E ben cortados. E ben cortados. Vale, entón vamos dando un meniño así, Como che gusta menear a tixola, exhalamos, Verdad? faime chiste, faime máis profesional. Sí, verdad, parece que sabes, é todo. Eso é. Entón, mira, unhos champiñóns. uns champiñóns, e agora, Amigo. como xa nos chuparon a maioría parte do aceite o champiñón, xa botamos o resto da verdura. E vamos bien. O que queremos é que brasee, o sea, que se faga como se fora a plancha, vale? E isto que é o acompañamento do... Isto vai ser no que vamos a saltear despois as fabas. Vale, pero é o acompañamento do... Do polo que fixen eu en escabeche. Que polo é? Picantón. Vale, pois pregunta de concurso. Con que vai acompañar, Xulio, as fabas? Con polo picantón. Xa está. Xa me chegou. Non Vale. necesito decir nada máis. Vale. O único que tens que decir é... Polo picantón. Xa está. Nada máis que polo picantón. 50 euros en xogo.
Buscamos a resposta con que acompaña Xulio as fabas. Non o digas. Con polo picantón. Non o digas. Vamos a xunta Begoña. Begoña. A ver. Dime. Mira. Teño aquí unhas pouquiñas fabas que lle vou meter no sofrito para que engordalas. Por sempre dicen a faba coceu xa. Vale. Xa teño cocida. Por iso, o sea, claro, agora pasaron 90 minutos máxicos de televisión. Sí. Tes as fabas cocidas. Sí. Vale. Tes o sofrito que fixeches. Teño sofrito e botelle un pouquiño máis de caldiño. E acabas de dicir que botaches unhas faviñas aí para que engorde. Para que engorde a salsa. En vez de usar un espesante, para que engorde a salsa. En vez de usar un espesante, como podías usar unha fécula, o que uso directamente é a fava. Que consigues con eso? Pois consigues que sempre dicen, é que as fabadas, os callos e todo eso está moito mellor ao día seguinte. Consigues que os días tamén estén bons. Colles unhas fabas, atención, outro truco. Dios, cantos trucos, Cantos trucos. O sea, podemos facer que estén boas igual que o caldo. Sí. O día seguinte, pois, coas fabas de hoxe, facemos que estén aínda máis boas hoxe, porque as utiliza de espesante esta muller. Sí, espesante, sí. Dios, estás unha cabeza que está increíble, É increíble. O sea, eu na miña vida. Entonces, faz a salsa, botalle un pouco de fava para que espese. Sí. E agora trituramos. O que che gusta o ruido. Ala, xa está. Está. Sí. Está. Sí. Vale. Así, ves? Esto apagámoslo ou non? Sí, xa está listo. Vale. O sea, aquí está... Está? Está. Vale. Esta é a salsa para as ameixas. Exactamente. Vale. Vou cociñar as ameixas aí. E vamos facer ameixas, Mira, riquísima. Que pintaza. Podo probala? Podes probala. Sí. Ainda teño que rectificar de sal. Bueno, pero un pouquiño a sal. mí non me tens que rectificar nada. Xe veño a gañar. Ei. Que che parece? Vai de encantar. Flavia vai flipar. Además, que lle fixen caso. O sea, están boísimas, Aunque sea de bandeira. O sea, a salsa está boísima. Vou ganar eu, aunque sea veciña ali de Xulio. Xa. Mira, que pintaza. As ameixas, que son frescas. Babosa, fresquiña. Vale. Ti para isto, e agora recomendas a babosa? É que a min é unha das que máis me gusta. Vale, é porque che gusta a ti. Sí, a textura, e a Flavia seguramente que lle gusta tamén. Flavia, a ti gustache máis a ameixa babosa ou dache igual? Eu é a que utilizo, xusto. É a que utilizas normalmente? Claro. Pois vai flipar, porque esta está... Cuidado, Ten boa pinta. Gustalle máis a ameixa que polo picantón. Non, dixo que lle gustaba o polo, verdad? Non creo, Sí. Bueno, xa veremos, que ademais aquí teñen guerra de localismo, así que non quero que haxe problemas despois, para volver á casa. Destacan as ameixas de Berín, non? Sí, de Berín. Vale, e sigueslle botando... Un pouquiño de caldiño. Vale. Así, e agora vamos a darlle caña. Vale. Xa, para que empece a ferver. Pois mira, dalle caña. Que abran e xa estaría. Dalle caña porque imos repartir 50 euros. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. María de Neda? Sí, María de Neda son. Ves, María, por mira, eu hoxe estaba pensando que estou xeneroso e quería repartir cartos. Ai, que ben. Ves? Agora, tens que saber a resposta, senón non vale. Pois vamos alá. Vamos alá, veña. Con que ti paraches isto? Paraches con isto? No, é que está... Aí está. Vale. María de Neda, a ver, cóntame. Sí. Con que acompaña Xulio as súas fabas? Con polo picantón. 50 euros! 50 euros! 50 euros que van para Neda, que maravilla. Como? Moitas gracias. De nada, muller, de nada. É que parece que estás lonxismo por como falas, pero podes vir un día ao programa. Bueno, pois pensarei algún día irei. No, pensarei non dá. Ahora tens que vir. Sí. Vale. Vale, así me gusta. Moitas gracias. Un bico para ti, vale? Outro para todos Veña. vosotros. Chao. Chao. Remataches, non bebo. E ando, sí. Mira, xa está fervendo. Hola, a ver. Un pouquiño. Oiches. Mucha cheira. Cheira ben, Está gustando, Está gustando. Están berrando polo pinganillo que debe estar todo o mundo querendo comer as tuas Está fabas. esperando. Vamos ver que é o que fixo Xulio. Pois eu aquí presenciando o espectáculo das verduras. Mira que verduras. que coloridas as verduras de Xulio, Mira que coloridas as miñas verduras. Mira. E agora voy a botar as fabas. Hola. Cebola, tomate, champiñóns, pemento. E agora as fabas. Mira, chulada. Que bonito, Ves como unha conserva non desmerece nada unha... Non.
Porque ao final non é máis que un produto cocido e envasado. Isto chegas a casa un día tarde, en pim plan, telo listo. Ou se queres conquistar unha parella... E a muller contenta. Claro, queres conquistar unha parella e dirlle ti, mira, teño unhas fabas en conserva e dirache, fabas en conserva? Claro. E dirlle ti, pois espera. Claro. Espera que che vou facer a receita do a voltas co prato de Xuli. Eso é. Ya verás, xa. É moi sencilla, ademais, moi sinxela. Pero mira que chulada, que espectáculo, Que salteado. Bueno, por mira. Sirveche para templar unha ensalada tamén, Claro. Sirveche para un montón de cousas. Por vai rematando que voulle contar a Galicia 4 cousiñas sobre as fabas. Porque penso que todos, cando éramos pequenos, puxemos faba a medrar nun vaso ou nunha maceta ou no cole. Que recordos, Ai, que tempos aqueles. Obviamente, os cultivos de verdade son algo máis grandes. E sei que hai ata 50 variedades. Aquí gusta moito a máis grandiña, a típica que atopamos na fabada, a faba de ril, porque ten forma de ril, que chama moita xente, e que pode ser branca, vermella, negra ou incluso verde. Aínda que as fabas, se dan moi ben en Galicia, na zona sobre todo da Mariña son excelentes. E as que teñen en Lourenzá, Indicación xeográfica protexida. E tomade nota, porque lle facemos festas espectaculares e moi importantes en Lourenzá, Celanova ou Ponteceso. E mentres, bueno, pois imos probar as que preparan hoxe os nosos cociñeiros, que vai ser complicado escoller calquera das dúas. Xa vos lo digo eu, porque é maravilloso. E agora, señoras e señores, temos preparados xa case os dous pratos. Temos o polo por un lado picantón e polo outro lado as ameixas con fabas. Queredes saber quen gaña? Pois será despois de publicidade, nuns minutiños. No voltas co prato. Señoras e señores, son as 6:25 máis ou menos da tarde. Cociñamos aínda na Televisión de Galicia no voltas co prato. A ver, rapaces, que? Listo. Como ides? Mira. Temos que levantar a nosa convidada. Pois que... Flavia, por favor, ven aquí. Ven aquí. A ver. Un aplauso para Flavia. Un aplauso. A ver, Flavia. Mira, Flavia, que chuladita, Mira para aí. Que parece? A recende de maravilla, Sí. Fabas con polo picantón en escabeche. Que che parece, Flavia? Este salteado, así de primeiras. A ver, é distinto que eu mandei, pero No, ten boa distinto, pinta, non che fixeron nin caso, No, bueno, distinto. azada aí. Moi ben. Pero bueno. Mira. Sí. Agora, o polo. O polo xa o temos tamén. Que gustazo. Vamos a sacar do escabeche. Moi ben. Vamos a dar un brilliño. Aí Mira, está. Tan empapadiño. Así con salsiña. rompemos un pouco a pechuga. Está che pedindo salsiña. Sí, xa vai. A pechuga que vamos a desmigar un pouquiño. Xa verás, Flavia, vai che encantar. Isto é... Estás me caendo a baba. É que cañota, sabes que pasa? Que saliva moi fácil. Sí, tamén é verdad. Tamén é verdad. Vale, me vamos a botar. Dios, que pintaza ten o de Que che gusta, Xulio. zanco ou peituga? Zanco. Bueno, pois Pues onde mirámoslo zanco. Pois poñe zanco. Que pintaza ten o de Xulio, así de primeiras. sí, é verdad. Pois mira, ahora vou Pues que sacar vais a daqui e imos ir xuntando. Vale, a ver que hai por aquí. Vente comigo. A ver, Mira que bonitas. Begoña, Bueno. ahora a ración fixécheslle cativa, Bueno, a mí. Fixécheslle un pouco cativa. Pódese repetir. A ver, aí están esas fabas con ameixas que fixo Begoña. Polo tanto, Begoña, temos que facer a pregunta de concurso. Con que acompaña Begoña as súas fabas? Non o vas dicir? Con ameixas. Pensei que... Non o vas dicir, non? Sí que o dixeches. Ameixas. 50 euros en xogo. Podedes comezar a chamar ao teléfono do programa e repartimos cartiños. Flavia. Que? Isto xa se parece máis. O teu, non? Pero veña, bueno. Vente por aquí. Ponte aquí, por favor. Aí, nesa esquiniña. E aí vas probar os dous pratos, vale? Vale. Vamos a sacar as fabas daqui, que non se vexan aquí as fabas, por favor. É que... Aí está. Xulio, que? Cando queires? Ti tes todo o día e a noite o que ti precises, meu rei. Ti trae... Aí está. Isto non se pode ir moi rápido porque enfría. Moi ben. Aí vai. Mira, Non sei por cal empezar, Creo que só che fixo caso un pouco así, Begoña, non? Sí. Pero bueno, non Pero pasa bueno, nada. a ver. Vámonos querer igual. Hai que os probar. dous. Eu botei o escabeche, Os dous teñen pintaza, vai probando, por favor, porque creo que imos ter que repartir cartiños. Vai probando os dous, ti, por Xa aquí. me vas dicindo. Vale. A ver, poñedemos aquí. Creo que temos chamada, creo que temos a Carlos de Portosín por aí que quere gañar cartiños. Carlos, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. A ver, Carlos, queres cartiños, non? Claro. Se pode ser, sí. Se pode ser, claro. E se non pode ser tamén, tamén os mandamos. A ver, contame, con que acompaña Begoña as súas fabas?
Con ameixas. Moi ben, 50 euros para Portosín. Maravilloso. Un bico gigantesco, vale? Gracias. Veña. Igual. Chao, chao, chao. A ver, chao. Flavia. Espera, voulle coller as maus aos dous cociñeiros. Flavia, moi bonito todo, dous platos maravillosos, estéticamente son moi chulos, pero un leva polo picantón e escabeche, que fixo Xulio, con ese salteado de fabas en conserva, e outro leva ameixas. Unhas fabas con ameixas máis tradicionais, non? Máis estilo galego. Flavia de Bandeira, quen gaña hoxe o a voltas co prato? Está complicado, eh? Xa, trátase de que sexa difícil. Tradición, Pero- originalidade. Pero... O sea, a mí casi me gusta máis o de Begoña. Begoña! Aí está Begoña, a gañadora da Voltas co Prato no día de hoxe. Señoras e señores, mañán teremos máis a Voltas co Prato e mañán teremos máis Quen anda aí verán. Moitísimas grazas, Flavia, por estar con nós. A vos por Vémonos invitarme. cando chiqueiros, Vémonos. aquí estás na túa casa. Mañán, a final finalísima do Fallo que saibas. Aquí, no Quen anda aí verán e máis a Voltas co Prato. Chao. Chao, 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 chao. Chao, chao, chao.